E imos xa co último dos relatorios, que é unha persoa que, en certo modo, xunta varias facetas. Antes comentaba de Beatriz que era multifacética, Beatriz é de Ourense, entón parece que a ourensanía leva esa cosa implícita, porque Susana algo máis do mismo, parece. Susana tivo un percorrido tamén curioso, é física, por cuestións da vida estivo na empresa privada e acabou con altas competencias no goberno de Ourense, porque foi concelleira no goberno que rematou no ano 15, non, Susana? No 15. Perdón. Estaba falando de ti, estaba contando tal. Estou no goberno no que houve antes de hasta 15. 2011-2015, exactamente. Ocupou a concellería de Medio Ambiente, Mobilidade, Transportes, non? E, bueno, foi, na súa época no goberno, pois acometeu varias cousas moi valerosas, confrontouse, digamos, coa realidade, non? De levar a cabo, dentro do punto de vista da política, cousas que ela sabía xa, dentro da súa propia formación como física, que xa tiña especialidade en medio ambiente. Pero co debido das cousas, acabou sendo investigadora como é, no grupo de FISLAB da Universidade de Vigo, pero ademais ten unha vertente investigadora na que explora como é o efecto climático na produción de certas cousas. Entón ten unha visión como moi xeral do que son os problemas climáticos de que falaron, por exemplo, Beatriz e Juan, pero como iso afecta a certas distribucións de cousas enerxéticas, mesmo ten a visión da política, e agora tamén, dende hai máis dun ano, é a directora do programa do tempo de Telemiño, é de la región de Ourense, é presentadora, e ademais podo dicir que debe ser a presentadora do tempo co pantallón máis grande de todos os programas do tempo de España, porque xa tiña un pantallón grande, estuvo me enseñando o que vai ter agora, que eu non sei se hai algunha televisión que teña un pantallón como Antena 3, creo. Antena 3, pois Sí, de feito teño un problema de dimensión. Telemiño tal, pero vamos, vai ter que andar en patins para andar movéndose, para decir o tempo, non? Entón, bueno, pois, ela pecha, porque, en certo modo, ten esa visión de conxunto, non? De tantas cousas. Entón, estivo apañando todo o que se dixo aquí, estaba a pique este proceso de presentar a súa tese de doutoramento, un de cursos directores, por certo, é Javier Lavandeira, que non está aquí, que tuvo que ausentarse, e, bueno, pois eso, como tu vais estragando todo, e tes esa visión xeral desde todas as partes, pois, bueno, creo que é bo que ti seas a que clausure os relatorios. Vale, pois moitísimas gracias, Jorge. A responsabilidade de cerrar tamén é grande, porque aquí falouse moito, e eu espero facer un mini resumo do que se falou hoxe aquí, porque é certo que cando nos... Eu non sei se hai moito problema en que eu me poña aquí abaixo. Ningún problema, vale, perfecto. Ben, cando a unha lle din pechas e vamos falar de cambio climático, certo que a miña formación é científica, ou son física, como dixo Jorge, e o que máis controlo eu é o tema de modelos climáticos, en concreto a miña tese é servicios climáticos, é dicir, proveer ou saber como vai ser no futuro a evolución das diferentes enerxías, en concreto as renovables, e, bueno, pois traballo en modelización. Falarei moi pouquiño deso do meu traballo, se tedes interese en algunha cuestión, pois non teño problema en resolvelo, pero sí que me apetecía, como me dixo Jorge, vamos falar de facturas. E eu primeiro falar de facturas de non actuar, da inacción. É certo que vou falar de cousas que estuvemos falando aquí agora, pero, bueno, vou facer as cousas que xa faláramos, vou nas intentar pasar máis rápido e as que non, pois intentarei centrarme nos que me parecen máis interesantes. Bueno, en todo caso, comezo. O problema é, como decía Juan Taboada agora, o problema é que a atmosfera realmente, o 90% dos seus gases atópanse neses primeiros, podemos decir, 12-14 kilómetros, non máis, e as dimensións da Terra proporcionalmente a esa atmosfera son enormes. Aí ven o noso principal problema, e durante moitos anos crimos que non éramos capaz de modificar esa atmosfera e hoxe témolo perfectamente asumido. Que é o que fai subir e aumentar as emisións? O noso xeito de vida.
como decía Juan, isto é sencillo, cambiamos o noso xeito de vida e cambiámoslo todo, non? Pero a veces é un pouquiño complexo. E esta imaxe, que tamén a puxo Xavier, que ainda, se vos fixades, é do ano 2016. A mí é unha imaxe que me chama moito a atención, porque eu falando cun experto, enxeñeiro sobre renovables, outro día dixenlle, pero non temos actualización desta imaxe. E me dixo, non, pero dá igual, é o mesmo. Dixen, vale, entonces, de 2016, quer dicir, que non cambiamos todo. E esta imaxe, se vos dades conta, está actualizada no ano 2020. E non cambiou nada. É dicir, o noso problema é a enerxía que temos. Certo que tamén Xavier se refería con moito atino á agricultura e demais, ocupa unha parte importantísima nesto, pero a enerxía, como vedes, para obter calquera produto, calquera servicio, movernos, desplazarnos, é esencial e o noso problema, basicamente, é enerxético, porque está claro que unha vez que tratemos o sistema enerxético, tamén na agricultura, tamén melloraremos. Ben, pois no noso país, o transporte é o que se leva a palma e é, eu creo, das actividades máis urxentes que debemos acometer nesa factura que temos que facer de actividades a poñer en marcha. E un apunte que sí que me gustaría facer, que moitas veces nos falamos de curvas de Gauss e destas cousas, porque estamos acostumados a velas e témolas na mente, pero a min gustame pararme un poquinho a reflexionar sobre elas. E cando vemos este gráfico dese aumento da temperatura media, a veces eu coido que non somos o cuidadosos, e acuso meu tamén mesma. Eu digo, temperatura media sube 1 grau, ou pouco máis dun grau, pois tampouco notamos tanto, non? 1 grau tampouco é tanto, pero mentras aquí dicimos que a temperatura media sube, canto era, Juan, decíamos en Galicia, un 0,2, vale, noutros lugares do planeta está subindo moitísimo máis, é dicir, de aí que a temperatura media do planeta sea consistente. E a mí gustame moito referirme, cando se vai movendo, esta é a curva de Gauss, que tanto nos gusta, e vedes, esta sería, digamos, a temperatura media dese lugar, é dicir, a que se dá máis veces, e amosevos un evento que tuvo lugar o ano pasado, no mes de agosto, nas Illas Canarias, o cal viviuse un episodio de calor pois bastante importante, porque pola noite as temperaturas, nalgúns puntos das illas, pois non baixaron, creo que estuveron entre 38 e 40 grados temperaturas mínimas, un episodio realmente extremo. E ben, ese episodio, cando nos opoñemos nesta curva, atópase aquí. É dicir, é un evento que non é probable que suceda, pero cada vez nos estamos atopando con que estos fenómenos son cada vez, pasoume moi rápido, máis habituais. Fixadevos, a temperatura máxima en España está documentada por EMET, está en 47,4, pero que o anterior rexistro, que é de 47,2, era do ano 2019, é dicir, 2 anos. E eu creo que non nos debemos perder. Eu moitas veces digo, 0,2 máis, estás pendiente do número, como estuvemos en Ourense hai 2 semanas, pendiente de números e tal, e digo, que máis dá 0,2? O importante é que no 2019 foron 47,2 e ora 47,4. É unha barbaridade, é unha temperatura que incide na saúde, como contaba Bea, dunha maneira alucinante, que produce mortes, que hai que empezar a dicilo sin cortarnos. O cambio climático mata. E temos que empezar a dicilo así. Eu estou facendo unha colección, non me la poño toda, porque senón aburro. Hai un científico e divulgador que en internet fai uns mapas alucinantes, Jeff Hawkes se chama, el vai facendo e vai poñendo esos extremos que se van acadando. Pois eu teño unha colección máis grande, pero tuve que reducir, porque senón vos podo aburrir. Aquí, estes son os do ano pasado, temperaturas máximas que se bateron récords. De feito, de aí ven, desta temperatura de Canadá, viñeron aqueles incendios que despois chegaron a nós, que fora o ano 2021, e vai sumando, vamos sumando e seguimos sumando. Non son todos récords, pero sí que son temperaturas nalgúns puntos realmente altas. Esta sería a máxima de Europa que se detectou en Sicilia o verán pasado, 11 de agosto. E seguín ca colección deste ano, porque estivemos agora en, sabedes, Saol, a vaga de calor que tivemos no sur de Asia,
unha ola de calor impresionante no mes de abril e nos, como non, tamén en pleno mes de maio tivemos 2 episodios de calor prácticamente. Tuvemos o de mediados de maio, que esta imaxe que afectou o sur, a nos parecía que nos iba a afectar, pero finalmente non foi para tanto, pero sí que estuvemos aí, tamén tuveron bastante calor no sur de Estados Unidos tamén no mes de maio. Pero xa non só temos anomalías cálidas no verán, sino que comezamos a telas no inverno e rexistráronse récords de temperaturas o 31 de decembro. Por que me vou a isto? O pasado 31 de decembro estábamos en mangas de camisa en Santiago, en Ourense. De feito, bateronse récords de temperatura, según estacións disponibles de EMET, que non se batían, pois algunha fixadevos. Temos valores de 2003, 1983, é dicir, pero estamos falando de que se superaron esos valores en moitos sitios. Pero fixadevos o que pasaba hai só menos dun ano. Hai menos dun ano tiñamos un evento totalmente oposto. Acordades vos de Filomena? Pois estes eventos atópanse aí, nese lugar. É dicir, aquí estaría con tan solo un ano, poucos meses de diferencia, teríamos o evento de decembro de exceso de calor e teñamos Filomena, un evento de exceso de frío. Podemos preguntarnos, e claro, que pasa? Cando chegan os negacionistas, pois nos dicen, pero si é cambio climático, si temos Filomena. Pois non, resulta que os eventos extremos de frío, que como xa nesta imaxe, poden ser tamén válidos cando estamos falando de cambio climático, pero se vos fixades, os eventos extremos de calor serían os de arriba, vale? Pois digamos que son moito máis probables e tenden incluso a aumentar máis, e os de frío, como vedes, vanse reducindo. En xeral, é o que nos estamos atopando. E tamén, aproveitando, pensei que se iba a falar un pouco desto, de por que nos estaba pasando isto, e basicamente porque estamos tendo unha... Bueno, hai moitas razóns, non? Pero unha das que toma moito peso é que hai unha corrente, que está que vedes nesta imaxe, que o jet stream, vale? É unha corrente que circula pois, en torno aos 10.000, 12.000 metros de altitude, aproveitando incluso polos avións nos seus voos para poder facelos moito máis rápido. Pois ben, en xeral, esta corrente digamos que se habilita ou existe porque existe unha diferencia de temperatura entre o Polo Norte e o Ecuador. Pois ben, que pasa? Que este aumento de temperatura media do que falábamos antes, fixadevos é importante, e se é importante no hemisferio norte, porque está sendo tan grande que está facendo que esta diferenza que existe de temperaturas entre o Polo Norte e o Ecuador non se xa tan elevada esa diferenza. E esa diferencia de temperatura sea que sostén, en certa forma, esta corrente. Entón, isto está provocando que esa corrente se debilite como unha corda. Cando unha corda temos tensada fortemente polos dous lados, sosténse, agárrase moi forte. Pero cando afloxamos, cando xa non a temos con esa forza, desténsase e volvese máis sinuosa, que é o que lle está pasando. E iso permítenos que teñamos entradas de aire frío e tamén entradas de aire cálido. Ademais, non só eso, o volverse máis sinuoso tamén se ralentiza. E fai que cando temos unha entrada de aire cálido, pois, digamos que perdure máis días. De aí o que falábamos de que estaban aumentando os días tamén, que tiñamos esas temperaturas máis altas. Bueno, esta é unha razón, vale? Unha razón na que cree unha gran parte da comunidade científica, está corroborada por estudios, pero tamén non é só a única. Esta é unha visión un pouco xeral da situación, pero hai máis cousas que se creen, como desplazamentos de outras células que moven, pois, digamos, da circulación xeral, pero esta é unha forma fácil de entender tamén porque temos esas intrusións de aire frío e de aire cálido que varían a temperatura. Aquí está os famosos escenarios dos que levamos falado, non vou falar máis, simplemente creo que se vos fixades, pois tamén temos unha parte importante para o metano, non? Que é un gas de efecto invernadoiro que, como dixemos, pois ten unha, aínda que permanece moito menos na atmosfera, ten unha gran capacidade ten moita máis capacidade calorífica, é dicir, é un gas moito máis potente, un gas invernadoiro moito máis potente. E a semana pasada saí un artigo en Nature Communication que a min chamoume moitísimo a atención,
que falaba de que estamos subestimando a cantidade de metano que temos na atmósfera. Por qué? Porque, digamos, que hai unha serie de reaccións químicas na atmósfera, en concreto o grupo, creo que hidróxido, que o que fai disminuir as concentracións de metano, que parece ser, según decían os redactores deste estudio, decían que realmente esas concentracións estaban disminuindo polo efecto dos halóxenos, dos halóxenos, e entonces eso está facendo que non houbera tanto grupo OH hidróxidos para destruir o metano. Eles decían que nos modelos que utilizamos que debía considerarse que o metano perduraría neste século entre un 6 e incluso un 12% máis, depende dos diferentes escenarios. Así que o metano, dende logo, é un gas que debe merecer a nosa atención. Desde logo que sí. Ben, pois aquí falouse, ademais tivestes bastante preguntas relacionadas co tema deses tipping points, que nos chaman tantísimo a atención de que, pois, que vai pasar cando cheguemos a un punto no que, pois, sucedan estas cuestións, que xa algunha está sucedendo, o que pasa que cada minuto que pasa, pois é un minuto que estamos máis cerca dese punto. Non me preguntedes cando vai chegar, porque nadie o sabe. É dicir, cando lle preguntas a un científico, cando será que pase iso? Bueno, pois ahora mismo sabemos que non, pero o certo que eu sempre digo que no cambio climático a posición non é 2, 4, 6, 8, 10, a posición é 2, mañá é 8, pasado é 14, para o próximo é 200. Non hai un patrón claro, regular, que nos indique cando vai a pasar eso. Ben, pois un dos tipping points do clima. Bueno, aquí tedes os 9 que se consideran, vale? Vamos falar de algúns, e é a desconselación do Ártico. O Ártico, no seu permafrost, nesa terra conselada, por decirlo así, alberga cantidades de metano moi importantes. Como vos dixen, non podemos deixar de pensar nel, porque se o Ártico se pon a emitir metano en cantidades importantes, pois, lóxicamente, xa non será un sumideiro de carbono como era, sino que pasará a ser un emisor neto. E, bueno, científicos comentan que as emisións do Ártico xa son parecidas ás que pode ter Xapón ou Rusia. Estas son como aumenta a temperatura do permafrost, prodúcese un derretemento do mesmo, entonces o metano encontra como si explotara, prodúcense estas burbuxas, non? Como se explotara estoupa, vale? Prodúcense estas burbuxas e estas perforacións na zona, pois, por exemplo, en Siberia, en Rusia, pero todo o Ártico, pois, existen estas cuestións e que fan aumentar cada vez máis a cantidade de metano. Problemas incluso que parece como que non sei, como que nos dicen no, para xa, non? Problemas cos oleoductos para sostelos, non? É como que se certamente veces o clima é como sentencia, non? Como dicen, non, pois non pode seguir construindo oleoductos, problemas con kilómetros de oleoductos porque están asentados nese permafrost e trae moitísimos problemas eso, non? Ben, outro tipping points é a desconselación do xeo, que falábamos, e o aumento do nivel do mar. A desconselación do xeo en Groenlandia e todo o Ártico é realmente alucinante. Eu creo que foi unha que escoitei unha vez nun documental ou nunha entrevista que lle facían, era unha escaladora, unha que escalaba, pero que non me sale o nome, non? E ela contaba, ahora non me ven o nome a cabeza, pero ela conta, podía ser, sí, a Dune pasaba. Entón, ela comentaba, pois imaginadevos que esta entrevista era no 2018, por poñer un exemplo. E ela decía que acababa de chegar de Groenlandia e que facía 10 anos que non fora. E que quedara, pero, vamos, escandalizada, porque decía que aquelo non era o paisaxe que ela recordaba, indo na mesma época, no mesmo momento. Está claro que no verán, pois pode haber un certo deseo, pero a masa, a disminución da masa de xeo de Groenlandia é enorme e a medida que vai pasando o tempo incluso cada vez é máis grande, non? Aumenta moito máis co tempo. E de feito, bueno, isto que se produce ali, prodúcense correntes de auga interior que van desembocar ao mar e non fai moito tuvemos un fenómeno realmente estrano que pasou o 14 de agosto do ano pasado, que foi a primeira vez que nunha estación na zona de Groenlandia pois se registraba que chovía, non? Que era unha cousa
que non pasara, eso sí, temperaturas tamén, nesta década a terceira vez que tiña temperaturas por encima de 0 grados, pero que chovera non pasaba nunca. Imaginadevos a cantidade de litros de augas, litros e litros, que se introducen no océano e que nos leva, porque os tipping points non van solos, como todo na atmosfera, o océano e a atmosfera non vai solo, que nos leva a interrupción, a posible interrupción da cinta transportadora, que era algo que preguntabades vos aquí agora. Esta cinta, según os científicos que estudian neste área, pois dicen que nunca estuvo tan lenta nos últimos 1600 anos, cos estudios que les fan, e esta cinta transportadora o que sucede e o que está a pasar é que a auga que se está descongelando, sobre todo na zona do Polo Norte, non? Esa auga o que fai é que cando chegaba aquí a auga quente, que procedía da corrente do Golfo, chegaba aquí, enfriábase, conxelábase, e a auga que se conxela, conxelase a auga doce, pero a sal non se conxela. Entonces, como a auga salada é máis densa, pesa máis, descendía e comenzaba a circulación descendente. Que pasa? Que como chegamos aquí, as augas non están tan frías, e cada vez é unha maior tamén cantidade de auga doce, eso fai que non se produza que se este ralentizando. Non tampouco temos que pensar que se para, sino que perde a súa estabilidade. E isto, claro, isto tería un efecto significativo moi grande, porque temos que pensar que a circulación e esta corrente mantén a temperatura, manténnos nunha temperatura suave e cómoda na nosa latitude. De pararse, por exemplo, teríamos un maior enfriamento do tempo aquí. E tamén cambiaría moitísimas cousas. Non me atrevo a decir ata que cambios podería haber, pero probablemente cambios ata nos monzóns, a nivel totalmente do planeta. Podería cambiar o clima do planeta. Daí que, cando falamos de modelos climáticos, creo que decía Juan, como medimos isto? Pois imposible medilo, ahora mismo, imposible chegar a ese punto, pero que ese punto existe probable, ahora mismo moi lonxe de selo, pero podería ser probable porque además os científicos e os que levan, e eu falo con xente do océano e me di que asustan os resultados desta corrente en concreto que dan moito medo os resultados. O mesmo sucede ca capa de xeo que temos na Antártida Occidental. Moito tempo se discutiu se a Antártida, incluso os negacionistas decían, eu teño lido, que non, que a Antártida estaba aumentando a súa cantidade de xeo. Para nada. A Antártida está disminuindo a súa cantidade de xeo, sobre todo na parte máis occidental, na Antártida Occidental. Tanto Antártida como Groenlandia é xeo que está sobre terra. Eso quere dicir que cando se derritan elevan o nivel do mar, non é como xeo que está no mar, é como se temos así 1000 do cúbito de xeo no vaso. É dicir, é moi preocupante tanto de xeo de Groenlandia como o que se está producindo no Ártico. E como vedes, en un incremento comparativamente co ano 1979-1989, esa década, na última década, pois temos un incremento do 5 veces máis dese xeo. Como vos digo, non é para nada unha relación lineal a que estamos vendo. E isto que pasa? Pois temos un problema, como decía Juan. Temos un problema agora das nosas infraestructuras, pero tamén das persoas. Pensade que un de cada 3 persoas no mundo, pois un terzo da poboación, pois vive a menos de 100 kilómetros do mar. É dicir, se sube o nivel do mar, eso ten unhas consecuencias enormes, tanto a nivel de persoas que se teñen que desplazar, como a nivel de riscos e de factura de cambio, como tú dicías, esa casa que me parecía alucinante. A min estremece esa parte do cambio climático, que ves caer casas do mar, que o que disto que houve que cambiar un pobo. É dicir, temos refugiados climáticos xa no mundo, xente que non pode vivir en illas, e dadevos conta que isto vai a máis. Quedoume grabado unha vez Íñigo Losada, que coñecen moi ben Saber La Bandeira, que tuve tamén o placer de coñecer nunha conferencia, decía nun programa na televisión un día, decía que de media, por cada centímetro que sube o nivel do mar, de media perdemos 1 metro de praia. E fixadevos a expectativa que temos, pois estamos falando de que podemos subir o nivel do mar, estábamos en Galicia, porque os datos de Galicia, que era 0, canto? En Galicia, 0.
milímetros, vale? Isto quere dicir que a finais de século podíamos falar de 10 centímetros máis ou menos, vale, esos son 10 metros de praia, de media, lóxicamente. En algúns casos pode ser máis, pode ser menos. Eu creo que hai que poñerse a traballar. A factura da inacción existe traballar urxentemente na adaptación ao cambio climático. Outro aspecto máis biolóxico, si cabe, non, é a morte dos arrecifes de coral. Este é un tipping point máis biolóxico, non son da parte de bioloxía, pero sí que temos que pensar que nos arrecifes de corais, en concreto un que vos vou mostrar, da gran barreira de coral, pois están perdendo continuamente esa cuberta, esa vida que están tendo, e temos que pensar que un cuarto das especies marinas aproximadamente están aí, sobreviven aí. Non fai falta contar, e vou non fazer despois tamén, o de que estamos, no momento que cambiamos as condicións a unha especie, estamos cambiando totalmente o ecosistema. E, por suposto, que todas as especies están en grave risco. Temos que pensar no risco nas especies, no risco na biodiversidade, pero no risco de 500 millóns de persoas ao mellor que viven da pesca, simplemente, non? Ao redor do mundo ou nesas zonas, non? Entonces, esa é unha factura tamén interesante e importante a tratar. E a última que vou falar é da transformación de selva tropical do Amazonas xa en sabana. Pouco a pouco estamos vendo como o Amazonas está sendo degradado, continuamente nos están chegando noticias de que che dicen tantas hectáreas, tantos campos de fútbol, iso perdo sentido canto escoito. Digo, non é posible que estemos cargando, se nos estamos cargando realmente un pulmón que xa hai estudios que dicen que xa deixou de ser absortor de CO2 para convertirse nun emisor, porque o cambiar o uso do chan, con tantos incendios que se están producindo nas zonas do Amazonas, para que? Para alimentación, para aproveitamento de outros cultivos. Eso está ocasionando todo que estemos transformando o Amazonas, que era un gran pulmón que tiñamos nos, e dende logo a súa transformación total fará subir moito máis os niveles de CO2, por non falar da cantidade de especies que estamos cambiando. A naturaleza é moi frágil, pero tamén é moi agradecida. Eu xa vos digo que non son da parte da bioloxía, pero sí que teño moita curiosidade, gústame ver moito dese tema, de como nunha cadena de especies, nun determinado ecosistema, varías un nada a temperatura, varías e de repente eso empeza a desmoronarse como unha torre. Tamén, cando reconstitúes, é super agradecido. E tamén aí hai esperanza. A deforestación, non? Que falábamos de que é unha parte moi importante, non? E esta ven a falar tamén desos riscos, xa salindo un pouco dos tipping points, do que nos enfrontamos e o que nos dimos conta coa COVID, non? De que cada vez estamos en contacto con enfermedades, con máis enfermedades. Por qué? Porque o que vos digo, estamos cambiando o ecosistema e estamos afectando a especies. Cando unha especie da cadea desaparece ou se vai, pois hai outras especies que se van facer máis fortes. E iso fai que teñamos máis risco de que nos poidan transmitir enfermedades. Entón, cada vez que penetramos, cada vez que vamos a esos lugares virxes, estamos modificando algo. E iso fainos estar en máis risco ca nosa saúde, non? En definitiva, estáse falando de que moitas das enfermedades que van vir van ser zoonóticas, é dicir, van transmitir dos animais ás persoas, como podo ser a da COVID, que de momento parece todo apunta a que foi. Isto vou non pasar moi por arriba, o da contaminación do aire, non? Cando falamos de saúde por transmisión de enfermedades, saúde pola calidade do aire, é básico este tema, é dicir, resulta a veces sorprendente con que lixereza nun día que está moi contaminado o aire, salimos á rúa sin preocuparnos de nada. Creo que nos faltan moitísimas alertas para eso, porque estamos facéndolle un dano tremendo á nosa saúde. Non somos conscientes. Para mí é un desas facturas caladas, unha desas facturas que permanecen en silencio no cambio climático. E a min asústame, dame
porque cada vez estás vendo máis estudios que che di, non, é que hai maior risco de mortandade e cada vez pois temos máis contaminantes no aire que tamén se ten demostrado, e con todos estes estudios que saíron a raíz da COVID, vimos que son maiores transmisores tamén de enfermedades, non só da COVID, sino de calquer outro tipo. No momento que temos máis aerosois, temos máis transmisores. E seguindo falando de enfermidades, desa factura de inacción, pois está as temperaturas que soben e que fan imposible a vida. E temos que empezar tamén a falar deso. Non só por a temperatura, sino que eu creo moi interesante falar do tema da humidade en determinadas zonas do planeta. Hai lugares nos que, e todos sabemos, non é o mesmo ter unha determinada humidade que outra. A humidade exerce un papel refrigerante, pero exerce un papel refrigerante dende o momento que permites que ese sudor se poida secar. Se estamos nun ambiente totalmente saturado de humedad, o calor aplástanos e podenos matar. De feito, cando pasou a ola de calor que fora en Lytton, en Canadá, había tanta humidade en algúns sitios que a xente morría, desplomábase literalmente do calor. O sea, realmente non é só o tema da temperatura, que sí, dai que os trópicos, que son moi húmedos, pois teñan lugares nos que actualmente é difícil vivir e son zonas inhabitables, pero a tendencia é que cada vez existan nun escenario dos máis pesimistas, por suposto, que se haxa lugares que se xa prácticamente imposible vivir aí. Continuando con investigación feita aquí nesta universidade, amosovos un paper do científico Dominique Royer falando das noites tamén tropicales, que hoxe falamos delas aquí. En ese paper analiza en diferentes cidades de Europa, analiza como afectaban esas noites de calor, esas noites por riba dos 20 grados, e atopou que en concreto en Madrid, porque non chegaba a analizar Galicia, atopou en concreto en Madrid, podía producirse, tiñan un 12% máis de risco de mortandade, que como se analizan estas cousas, e no caso de que as noites foran cálidas. É dicir, xa temos documentación que nos avisa de vagas de calor, pero tamén de noites que non descansamos. O que falaba Bea de ese estrés de non poder dormir. E agora vos unha imaxe que me faltou poñerlle o nome debaixo, que este é un paper de Coral Salvador, unha compañeira miña de laboratorio do EFISLab, no que analizou a importancia das secas na saúde. Porque cando temos secas non chove, e cando non chove non se limpa o aire. Eso ocasiona que haxa máis polución e máis contaminación. E analizou a mortandade, o risco de mortandade, nese período, no 1983 e 2013. E viu que, normalmente, o risco asociado a causas naturales, circulatorias ou respiratorias, fixadevos o que nos ofrece este resultado, sobre todo na provincia de Ourense, en respiratorio. Podíamos ter cerca dun 6% máis de risco de mortandade asociada ás secas nese período. O sea que o clima, que a todas as súas consecuencias, afecta moitísimo á salud. E cando falamos de factura, é moi fácil, como decía, e hoxe aprendín tamén moito de María, a dificultade vosa de o que non é tan medible, non? O que non é tan medible. Eu digo moitas veces, claro, isto é fácil, infraestructuras, eso é medible, eso pódese medir. Pero como medimos a saúde? Como se mide que unha persoa falezca por un exceso de calor? Iso é realmente, creo que complicado, do meu punto de vista, sin coñecer de economía, creo que é difícil. Por iso, cando facemos a factura, vemos como as catástrofes climáticas van en aumento de maneira significativa, tanto temperaturas extremas, inundacións, tormentas, e nos últimos anos non deixaron de medrar estas catástrofes. É dicir, que, aínda a pesar de que medran, cada vez existen mellores avisos de alerta temprana, pero sobre todo esos avisos están nos países máis desenvolvidos. Os menos desenvolvidos teñen un risco de non estar avisados de furacáns, de vagas de calor. É dicir, hai unha desigualdade importante. Falando de diñeiro, do que nos custa, aquí vedes unha gráfica de pérdidas económicas relacionadas co evento do clima. Dende logo, as chuvias torrenciais son as que se levan esas tormentas, esos eventos máis, digamos que casi moitas veces en moitos lugares do mundo suceden a cotío, levanse a maior parte dese indicador, dese valor económico.
E esta é todo o que nos costa non actuar. Isto é o que nos... o custe de todo eso, o custe medible e o custe non medible. Creo que non se pode medir unha vida humana, o sea, non ten sentido no miralo. Eso é todo o que nos custa. Cando me puxen a preparar esta presentación, empecé a falar, dixen, vale, e agora vamos a facer a factura da acción. E o que saquei de conclusión é que a acción vai moi lenta. Precisamente esta semana estamos de aniversario, 50 anos, dende a primeira cumbre da Terra de Estocolmo. Comezaron no ano 1972, preocupación, informes que falaban de que non podíamos seguir medrando, de que tiñamos que repensar o noso modelo, e 50 anos despois estamos aquí e creo que sinceramente pouco levamos feito. E non por esforzos de moitos, porque cóstame que moitos nos esforzamos. Fixadevos, 20 anos despois é a cumbre da Terra en Río. Realmente, nesos 20 anos, pouco pasou. Pasaron, houve xente que se esforzou, por suposto, e aí é cando se crea a Convención Marco de Nacións Unidas para o cambio climático. É dicir, que a partir de aí, digamos, nos empezamos a preocupar un chisquiño máis polo cambio climático. Pero estamos falando que isto xa foi hai 30 anos. Creación do grupo de expertos do Panel Intergubernamental no ano 1988, que se crea, e como falaron aquí, para asesorar, para facer un resume, unha review de todos os artículos que están, e dicir que deberíamos facer e cal era a situación do planeta. Pois estas son, despois, nas conferencias das partes, é cando se xuntan determinados países, os países que forman parte da conferencia de Nacións Unidas do Cambio Climático, e aí debaten que van facer. Pois contade, desde o 95 ao 21 levamos 26, non? Sí, 26 conferencias das partes, nas que prácticamente, digo eu, que non levamos feito moito. O Glasgow, que foi a última, na que se quería poñerse a un fin o carbón, na que se quería eliminar as subvencións aos combustibles fósiles, non fomos capaces. Realmente os avances foron moi poucos, reducción dos 30% das emisións de metano. É dicir, os avances son moi poucos e a proba témola no último rexistro, que está o récord que temos agora de emisións de CO2 amósanos que as accións que levamos feito hasta agora pois non levan servido de moito, quer dicir, non por esforzo, sino moitas veces por falta de actuación. Fixadevos a diferencia de os subsidios á enerxía global, pois a dos combustibles fósiles sigue sendo moito maior, é dicir, ainda moitos países siguen subvencionando esos combustibles fósiles e ten que cambiar nesa factura. E os beneficios, pois algúns perderon, sobre todo no 2020, coa pandemia, pero sí que é certo que está habendo un movimento na Shell, BP, decir, estas empresas en que teñen que haber un cambio, porque se dan conta de que isto ten un fin, pero ten un fin lóxico. O que pasa é que a cuestión, e o que eu me pregunto, é cando chegará ese fin, e se chega nalgún movimento. E fixadevos un dato curioso, no 2021 as petroleiras pois decidiron que había que gastar en enerxías renovables, non? E aumentaron o seu gasto un 4,1%, pero que o seu gasto realmente, o sea, a inversión realmente era bastante pouca. Por iso que eles queren cambiar, e de feito cambian os seus comités, cambian todo, pero o certo é que van bastante lentos porque se resisten en moitos momentos os cambios. Bueno, e dentro desta factura de acción entran, como non, as enerxías renovables, porque o cambio, como decíamos, se a gran parte do queixo das nosas emisións son as enerxías, será o noso maior foco, teremos que poñelo nesa. Non deixou de crecer a capacidade eólica mundial, sigue aumentando a medida que pasan os anos, pero que tamén unha parte desa factura, fomos aumentando esa capacidade, porque tamén os custos foron moitísimo menores, foron baixando. A medida que vamos implementando unha tecnoloxía, o custe sempre baixa.
Bueno, pois temos momentos no que, como dice, que me parece o titular así moi acariciamos el sueño de las renovables. O certo é que ese día, o 2 de abril, estuvemos sobre creo que foi un 67% no cómputo global de renovables, pero hubo momentos que con sol e con vento cubrimos a nosa demanda. Eso ten que ser o inicio dun cambio. O que non podemos é resistirnos e decir, non, isto non pode ser, é que é o único cambio posible agora mesmo. Non temos outro, porque se vos dades conta, non nos queda moito tempo. O grado e medio, según un último informe da Organización Meteorolóxica Mundial, acadarémolo nos próximos 6 anos. E ese, o grado e medio, é un punto importante. Así que agora mesmo non temos moito máis. Fixadevos, este é un mapa tamén de Dominique Rollet, e el podedes ver as instalacións de enerxía eólica en Europa e as instalacións de enerxía solar en Europa. A min, col tema de solar, chámame profundamente a atención Alemania. Alemania ten máis enerxía solar instalada que España, España, Italia e Portugal. A pesar de que todos sabemos que ten moitas menos horas de sol. Así que eu creo que un cambio preciso a instalación solar ten que dar un pulso importante. E fixadevos a gran cantidade de parques eólicos que se concentran en todo en Dinamarca. Você en Dinamarca ves un parque eólico ali donde mires. E eu creo, e aí, despois da túa conferencia que falache, María, fíxome reflexionar o feito este no de que falaban outros países a diferencia do que falábamos nós. A nós preocúpanos, falamos do clima, dos extremos e demais, pero fíxate que hai moitísima instalación no norte e, sin embargo, non falan deso, falan de acción, verdad? No norte tenden a falar máis de políticas de acción e non a preocuparse do clima, porque asustándonos polo clima non vamos a facer absolutamente nada. E outra factura que ten que entrar e outra cantidade que ten que empezar a sumar é a creación de hidróxeno verde. De feito, nos fondos Next Generation, a Central das Pontes quere ampliar transformar esa central en creación de hidróxeno verde, coa axuda verde ten que ser a partir de enerxías renovables. Non hai outra maneira, ou solar ou eólica a día de hoxe. Maremotriz está moi en estudio e temos a enerxía eólica marina, que eso sí que pode ser un bo impulso. E ahora mesmo a batalla en Europa xa ten ganada a enerxía renovable, é dicir, temos máis cantidad de enerxía renovable que a proporcionada por combustibles fósiles, pero está claro que esta curva ten que seguir baixando e a outra ten que seguir subindo. Cada vez a enerxía renovable constitúe o 90% de toda a nova capacidade de chegada de electricidade, non só no 2020, sino no 2021. Amosovos esta imaxe de Loisaid, que é un investigador enxeñeiro en temas de enerxías renovables, e vedes como a variación de potencia no ano 2021 sigue aumentando en renovables fósiles, aumentou, pero a nuclear vai decrecendo tamén. Cando, xa para rematar, estou no último, non sei como vou de tempo. Bien, vale. Cando estuvemos confinados, eu formo parte da organización de Al Gore, Climate Reality, e fixemos unha serie de propostas para acción fronte ao cambio climático, porque era o que comentaba Bea tamén, que decía que a nós moitas veces se nos recrimina, os que nos dedicamos a divulgar e a contar as cousas, se nos recrimina que non poñamos solucións en riba da mesa. Entón, fixemos unha serie de 10 conferencias, nas que nunha estuvemos o luxo tamén de ter a Xavier Lavandeira, e sacamos unha serie de medidas que poñeríamos nesa factura de acción. E vades ver que non son medidas realmente costosas, porque, como falábamos a mañá, a inacción é ben máis cara que a acción. A acción o que require é vontade. O máis importante, e que falamos hoxe aquí, por iso isto vai ser un resume así moi rápido, é poñerlle prezo ao carbono. É curioso o que pasou ca aviación, pero eu o que aprendín é que a aviación ninguén lle pediu nada nos últimos anos. Ninguén lle exixiu nada. Podían voar, podían queimar o combustible que quixeran. E non pensedes que a innovación chega dun día para outro. A innovación leva moito tempo e moitos anos. E ainda que na aviación están intentando reducir consumos, sin innovación, sin transferencia de coñecemento, que aí é onde sí que eu creo que a universidade xogamos un papel importante, que é na transferencia de coñecemento,
para cambiar as cousas, pois non vai haber un cambio. Entón, ao sector da aviación ainda lle queda polo menos 10 aniños para que teña un cambio. Bueno, pois hai alternativas como desincentivar os voos de corta distancia e sustituílos por tren, que é un vehículo pois, que contamina menos. Outra parte importante é saber o que nos custa de verdade as cousas. Eso realmente é pouco. Eu creo que non nos costaría saber que cando vamos a comprar unha fruta, bueno, eu non a compro por religión, pero se vamos a comprar unha fruta que vende outro que cruza o charco, pois saber o que nos custa realmente, pero con diñeiro, poñelo ao lado, porque igual algo nos remove na conciencia. E para min non creo que sexa unha medida tan cara. Por suposto, apoiar as enerxías renovables, pero non só as grandes instalacións, sino as pequenas instalacións. O hidróxeno, sen duda, vai ser un motor de conversión, pero importantísimo. Nos necesitamos almacenar enerxía, como sexa. Ahora mesmo estamos falando das hidroeléctricas de bombeo que permiten coa auga almacenar, pero necesitamos almacenar máis enerxía e ter máis enerxía disponible. E outra cousa, o transporte, ao meu modo de ver, no noso país só se soluciona con isto, co hidróxeno. Como movemos todos os camións? Podemos sustituílos por tren, pero algo por carretera vai ter que ir. O sea, que o hidróxeno, para min, é un vector clave neste xogo. E cando vos digo de enerxías renovables, falo tamén de autoconsumo, de ter as nosas propias placas, de ser cada vez máis independentes enerxéticamente. Por que non? Por que Alemania ten moito máis tellados solares que nós? Fagamos a revolución que cambie eso. O aillamento, a eficiencia enerxética, que era algo do que falaba, e decía Xavier, non, eso non dá para inaugurar, non era que me decías que a eficiencia enerxética non daba para inaugurar se perdemos a eficiencia. A min sorpréndeme moitísimo que e vou non decir eu, que xa hai 10 anos prácticamente que saín da política, pero sorpréndeme moitísimo que non vexamos máis placas solares en edificios públicos. A min chama poderosamente a atención. E que non vexamos máis exemplos nos que nos dirixen de eu vou en bicicleta, ou eu vou en tren, ou eu movame así, ou eu movame... O sea, é que creo que é o ABC, é que se a administración non dá exemplo, nós non podemos. O sea, como vamos a seguir a alguén que nos dirixe que non fai un cambio na súa vida persoal, por exemplo? O que falábamos do aillamento, importantísimo, vaise moitísima enerxía no noso fogar e debemos investir en cambiar eso. Vale a pena unha inversión pequena para cambiar todo eso. Impulsar a mobilidade sostible, como vos decía, eu non concibo agora mesmo que non esteñamos apostando por unha cidade en bicicleta. E que son cousas que eu digo, como pode ser que en Holanda, vale, é máis llano que queirades, pero que outros lugares estén apostando unha aposta decidida pola bicicleta e que nós estemos así, de brazos cruzados, e que eu digo que ten que haber unha revolución ou algo así. Isto é unha imaxe que apoño sin estar moi convencida de poñela, quede claro, que mosa os camiños, as vías, os carriles bicis, e demostra unha falta deles, sobre todo o sur e no norte, que donde peor tempo teñen, a climatoloxía non pode valernos de excusa para nada deso. Protexer a biodiversidade, sabemos que unha biodiversidade, unha naturaleza complexa, rica, que non falten animais, protéxenos de vento e frena o avance de moitas enfermedades. A natureza é o que vos decía. Xa vos dixo, non son experta nos temas biolóxicos, pero gústame moito observalos. Teño visto exemplos que son alucinantes. Hai este sistema que é o método Miyawaki, que consiste en reforestar rapidamente un lugar. Isto consiste en que tú vas a un sitio e botas unha serie de semillas nese lugar, cuidas ese espazo como 2 anos, visílalo, para que non arda, para que non tal, e en 2 anos tes un ecosistema montado cos seus insectos, con todo. E outro exemplo ainda máis espectacular é o proxecto da Gran Muralla Verde africana, con algo máis de 100 kilómetros xa de bosques, de un bosque creado que non só é que frene o avance do deserto, é que permite a persoas, isto está comenzando en Senegal, permite a persoas ter subsistencia, ter auga, ter alimentos, é que algo tan fundamental como eso, a idea é que continúe e poida cruzar todo, digamos, toda a parte de África, vamos, antes do deserto. E a mí pareceme esos exemplos sorprendentes, o que eu vos digo, que calquera pequeno cambio é realmente increíble.
falar de agricultura sostible, iso é imprescindible, saber o que comemos con produto de proximidade, non só nos vai costar igual, sino que vamos a enriquecer o do lado. As augas, a auga, o gran, eu creo que hoxe non nos metimos no tema da auga, porque era máis cambio climático, pero a auga sí que é un tema complexo. Pensade que, sobre todo na zona do Mediterráneo, o 80% da auga vai en riego. Por suposto, economía circular, temos que deixar de desperdiciar, un tercio da comida moitas veces ni se chega a probar, outra tírase. Temos que acostumbrarnos á reparación e ao cambio de materiais, non podemos, unha cousa non nos vale tirala. E, por suposto, tamén cidades sostibles, o que vos dicía. Eu podo ser moi sostible, podo querer ir en bicicleta todos os días ao meu traballo, pero se eu teño medo que me atropellen, pois non a vou coller. O sea, eso é así. Entonces, aquí, aínda que temos responsabilidade, que eu sí que creo, como Xavier, que temos responsabilidade persoal, os poderes políticos tamén nos teñen que axudar a facer o camiño. Non podemos solo tampouco, eu podo me empeñar en bici, pero pomo un pouco máis sinxelo, non? É un exemplo que a mí me encanta. As cidades con árbores ou as cidades sin árbores. Algo tan, fixadevos a temperatura neste asfalto, 66 grados, 30, no mesma situación. As árbores son esenciais nas cidades, sobre todo naquelas nas que a temperatura sube tanto, no verán. Temos exemplos de cidades que están facendo, sobre todo a mobilidade, verdadeiros milagros, e milagros que costaron ao principio, e que os cambios custan, pero hoxe Pontevedra non se imagina de outra maneira, por exemplo. Turismo circular, poñevos o exemplo este que está aquí ao lado, de Fogar do Santiso, pero o turismo é un punto, e tamén facía Xavier referencia a él, se somos un país que vende turismo, o turismo ten que ser o máis sostible posible, iso é un cambio sí que interesante que facer. O traballo e a industria sostible, de repente dímonos conta que quedarnos na casa era unha boa idea para traballar, que traballábamos máis, quizáis, que indo ao traballo, pois eliminamos moitísima polución e por aí debe seguir, ademais que tamén que as cadeas de produción teñen que ser sostibles. E xa para rematar, vou contar unha historia que contou Georges Monbiot, que é así unha persoa de referencia no cambio climático, divulgador, que publicou en The Guardian. E me pareceume moi interesante esta historia porque conta cando a urxencia tuvo unha resposta exitosa. Fixadevos, esa imaxe é de Roosevelt o 8 de decembro do ano 1941 e o que pasou o día anterior foi o ataque de Pearl Harbor. O que pasou o que pedía era unha declaración de guerra, non? Pero o que fixo foi, nesa declaración de guerra, o que fixo foi facer un cambio totalmente estructural da economía do país en meses. Ahora volamos. Cambiou totalmente. Deixaron de producir coches en 5 anos. O que fixeron foi producir armamento. Subiron os impostos unha barbaridade. E sabedes o que pasou coas persoas? Que estaban encantadas da vida. Que tiñan publicidade como esta que promovía o car sharing. Que promovía o car sharing, o que non despilfarraras. Fixadevos o que de Consumer Vistor Play, como a plegaria dos consumidores. Fixadevos o que lles dicíanlle, compra con cuidado, só o que precises. Despois, fai un bo uso das cousas que tú tes. E, por suposto, non derroches nada, porque cada residuo que xeras é darlle poder ao invasor. E as persoas estaban encantadas. Cambiaron a produción, deixaron de fabricar coches, tiñan razonamento de combustible. É dicir, fixeron un cambio en meses, non foi moito máis. É unha historia moi chula que vos invito a que a leades porque é realmente alucinante de como, se se quere, se pode. E como as persoas estaban realmente comprometidas con eso. E a miña pregunta é, despois de ver isto, que facemos nós? Que estamos facendo nesto para que non se produzca un cambio e que as persoas realmente... É dicir, non estamos vendendo suficiente publicidade, non se está implicando o goberno o suficiente para que estemos todos contentos de que temos que facer un cambio. Esa é a pregunta que me fago. Non chegou o noso Pearl Harbor, porque o mellor o que nos pasa é que non chegou Pearl Harbor. E o mellor, e a cuestión que me pregunto, é que igual cando chegue xa demasiado tarde para facerlle fronte. Mira, esa como última palabra, non somos a primeira xeración
que nota os efectos do cambio climático, pero tamén temos que ser moi conscientes de que somos a última que pode facer algo. Pois con isto rematado. Como casi sempre que te oio. Son demasiado... No, bueno, rápido, bueno, tú eches un pouco máis dunha hora, así que se chega a ser lento, manda carallo. Pero moi impactante, moi instructivo sempre todo o que dis, non? Temos algunha pregunta? Aí atrás. Vai Teresa Piñarello Chismo. Hola, buenas tardes. En primeiro lugar, moitísimas gracias por la presentación e aproveito para decir que por la xornada en xeral pareceume moi enriquecedora. Neste senso, espero que sexa a primeira de outras moitas nas que podamos abordar de xeito máis directo o que acontece en Galicia. Neste caso, pois, por exemplo, tamén abordar pois as consecuencias ou a factura biológica ou como afecta aos sectores como a pesca, que é tan importante. Pero claro, é imposible abordar todo nun día. Penso que se abordaron os puntos máis importantes e necesarios, que este discurso que hoxe escoitamos aquí, pois persoas como Fernando Valladares, que poñías na túa presentación, pois veñen dicindo dende hai máis de 14, 15 anos, cando eu o conocí. Bueno, que tamén que desde Galicia se están facendo proxectos de cambio climático, moitos deles no marco de proxectos europeos. Neste caso quería facer alusión a un proxecto no que estive traballando que se chama Climefish e que abordou como afecta o cambio climático o cultivo de mexillón en Galicia, e quería tamén aportar a resposta ao compañeiro que antes preguntaba. En este sentido, pois eso, animar a que haxa máis jornadas como esta. Tamén que o horario, pois estaría ben co tema da conciliación, como é o meu caso, que tivéramos máis tempo para mesas redondas como a que veñe agora, pero que non vai dar tempo a contraargumentar todo o que hoxe escoitamos aquí. Pouco máis que considero que é moi importante a comunicación, que esa revolución da que falabas, pois non sabemos que máis temos que dicir para que pase, pero o certo é que a mensaxe, aínda que estás a chamar a acción, todavía non dai chegado, e que temos moito que facer e que traballar, e que o mellor poderíamos tamén enfocarnos nunha sesión para abordar ese tema da comunicación e como facer esa chamada a acción. E nada máis, era a miña aportación e moitísimas grazas por todo. Genial. A verdade é que o tema do mexilón, que decías, eu non traballo neso, pero no meu grupo sí que hai xente que traballa nese ámbito, así que se Jorge quere facer unha xornada de pesca. Sí, bueno, aquí claro, aquí como dixemos non sei se antes, hai moitos aspectos que claro, tenemos que ter unha semana. É que estou infinito. E co tema do horario, claro, nunca sabes. Eu creo que é máis complicado para a xente vir pola mañá, porque a xente está máis ocupada pola mañá, pero claro, se vas pola tarde, hai o problema que distí. Entón, isto sempre é un dilema que temos aquí nas actividades do Consello. A duración que temos que está aí José, pero que nos diga. É atípica, non? Temos... Pero vamos a ver, que se faga. E, como isto que grabamos, a cuestión está máis que evidente. A cuestión é evidente, é dicir, facela. Eu, de feito, tomei nota, fun abaixo, hai un momento, a tomar nota quen era a coordinadora, parece ser que é unha persona. Bueno, tomei nota para escribirlle o mesmo que te escribín a ti, comentándovos que a parte biolóxica aquí queda isto, pero coxo bastante... Pero non, a ver,
Non é unha crítica a que non se programara ben, nin moitísimo menos, Non quero decir isto, vamos, en absoluto. O sea, isto está ben programado, o sea, viñeron as persoas porque non tampouco dá para máis, tampouco se lle pode pedir peras ao olmo. Pero, evidentemente, todo isto ten que encaixar. E isto queda coxo. Sí, claro. Foi o que te respondín por escrito. Incluso dou vos ideas, quero dicir que eso non hai ningún problema en ese sentido, pero queda coxo, é dicir, unha vez despois de empezar a meterlle o dente, decimos, bueno, pois, non sei como chamar isto, pero é como unha especie de, mira, a palabra que me sale coitus interruptus, me salía esa palabra e eu digo, simplemente animarvos a que se faga, e eso, felicitarte, un pouco tepas, desde o meu punto de vista, e non o digo como crítica, porque realmente no guión do que ven aquí, eu, oye, te felicito porque falaches de medio ambiente, carai, esta muller se sale do tema para falar aspectos que realmente interesan. Isto último que comentaches, vamos, xapó, comulgo hai que dicir que e Susana asino. é a representante galega do Proxecto do Clima de Al Gore, que é unha asociación internacional, e ela é moi activa. De feito, en España é das que está na cúpula. Na Executiva é unha entidade internacional que, aparte de, bueno, ten científicos, ten xente de diferentes sectores, é xente moi proactiva, xa se lle ve a ela. Sí, efectivamente. Que ten claras ideas moi Confirmo. claras, moi contundentes. De todas formas, teño cousas para o debate, porque se falo agora todo, no debate non falamos nada. Sí, imos a mesa redonda agora. A mesa redonda, perdón, a mesa redonda. Vale, pois moitas gracias. Moi boas, bueno, noraboa a todos os ponentes, foi realmente fantástico. Bueno, apoio a moción da parte biolóxica, como decía ela, eu veño do CSIC de Vigo, e aí están os colegas de Climate Fish e ITAI, que teñen moitos datos, tamén no Instituto, sobre afloramento, que falábamos antes con Juan, debate que hai se incrementa ou se hai previsión de incrementar ou disminuir. E agora faremos quizá no debate máis aberto. Unha nota sobre o que tú comentabas ao final de Pearl Harbor. Sí, non, eu non controlo moito de historia. No, pero como digo, porque, Dios mío, digo, a veces como comentario, quizá a diferencia de fai 70 anos agora é que agora temos o consumo que está na ecuación do crecemento. Temos que consumir para crecer, senón non crecemos. O único país que quita consumo da ecuación de crecemento é Nova Zelanda. Se paramos de consumir, párase o crecemento. Eu estou de acordo contigo, o que dis, o que eu, máis que nada, queríame expresar con isto, por suposto de acordo, non podemos comparar o mundo de fai tantos anos con agora, pero eu referíame ao cambio tan feliz co que a xente fixo, o convencemento, pero eu porque estou segura de que ese convencemento era transmitido polo goberno, que é o que nos falta a nos, dende o meu punto de vista, da miña experiencia política, é o que voto de falta, é un convencemento claro e rotundo nas políticas, moitas veces eu, como cidadá, eu síntome perdida, non? Eu síntome naif. Eu síntome perdida. Si, temos que ir a coles a dar charlas de como podemos facer cas crianzas, de o uso hídrico, dos recursos hídricos, e hai que facer un positivo para que a lectura sexa positiva. Pero realmente as charlas evidencian que o efecto é catastrófico. Sí, pero bueno, hai que dar opcións. E a forma que temos de incidir, parece que estamos contándolle cousas aos executores que están de costas. É así. Por a mañá saliu o exemplo da papaya de Brasil. Vas a calquera supermercado e tes papaya todos os días do ano. En Vigo, ou tamén en Santiago, seguro. O sea, o sistema fíxonos pensar que é necesario ter papaya todos os días do ano. En Galicia. Pero que debemos ter a suficiente conciencia como para dicir, eu non a compro. Seguro, e está a nosa parte. Pero os grandes executores de políticas están de costas. Moitas veces estamos solos, eso é verdade. Te deixamos solos. María? Bueno, Susana, pois eu tamén a felicitarte por esta intervención tan interesante, ¿no? Donde amosas os custos da inacción que me parecen fundamentais para entender. Gustoume moito isto de Pearl Harbor, eu non o coñecía, eu estou a máis familiarizada actualmente cos programas de, como se chama, Missions, ¿no? De Mariana Mazzucato, que este é un economista que propón que o tema do cambio climático, para ter solucións eficientes en tempo récord, tiñamos que pensalos como se fora unha misión global. Igual que Kennedy mandou o primeiro home á Lúa.
no que no 69, que dixo en 10 anos terei unha persoa na Lúa, e todo o mundo na NASA, pero flipando, pero como vai isto ser posible se non temos nin a tecnoloxía, se Era o estamos que aquí? facían eles, lanzaban misións, Entonces, realmente. era eso, mission, a mission statement, Sí, ¿no? sí. Entón, e ese é un caso de éxito que se ten estudado moitísimo, como é que chegamos á Lúa con unha batería que tal, con un motor que parecía unha lavadora, etcétera, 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 ¿no? E fíxose. Entonces, nesa perspectiva, hai moitísimo que se está a facer agora dentro deses programas que se chaman missions, onde se trata de articular, pois, por exemplo, cambiar o tráfico das cidades, cambiar incluso a arquitectura das cidades, pensar en edificios multiuso, etcétera, etcétera. Bueno, solamente quería traerlo a colación porque me parece superinteresante. Agradecerche pois, a documentación que presentas e, sobre todo, este caso que me pareceu superinteresante de Pearl Harbor. Pero a miña pregunta era... Tomaba moitas notas mentre estabas falando. Sí, como copiaico de todo. Aquí che quería facer outra pregunta, que ao mellor, non sei se é para agora, se é para a mesa redonda, se é para outra xornada, se é para que é o fantástico tema do hidróxeno verde, porque todos nos levamos escoitando, oindo do hidróxeno verde xa décadas, non quinquenios, pero décadas. Entón, non sei quen nos pode explicar por que non están sendo esas tecnoloxías, por que non están no mercado, si son factibles, si son sustituibles, si por que nos estamos aquí rompendo o coco mellor con placas solares, tal non sei que, cando a mellor a solución é máis eficiente desde o punto de vista do hidróxeno. E quería preguntarche se sabes de alguén que nos pode orientar nesta perspectiva. Moitas grazas. Eu coñezo a xente que sabe, eu podeche contar un chisquiño que sei do hidróxeno moi pouco. Certo é que eu non traballo nese ámbito e a min gustame ser respetuosa coa xente que traballa nos ámbitos determinados. Sí que é certo que o hidróxeno, para que se xa efectivo, ten que ser verde. O hidróxeno é destruir unha molécula e precisa enerxía, un proceso enerxético intenso, e para que se xa rentable, poder telo para utilizarlo enerxéticamente, ten que prover de enerxías renovables. De aí o que falábamos do hidróxeno verde. Ata agora tiñamos principalmente o azul, que era o que se producía en ser enerxía renovable, non? Eu creo que hai un despegue, claro, do hidróxeno. E, de feito, eu así, que estou sempre atenta así a historias en LinkedIn e tal, eu doume conta de que está tirando moi alto o hidróxeno. De feito, eu, hai 2 anos, pensaba que o hidróxeno isto iba así un pouco son proxectos. Non, hai ideas. O proxecto que presenta as Pontes é de Endesa, pero é que outras compañías eléctricas teñen outros proxectos presentados a Next Generation para producir hidróxeno e para tal. Un proxecto non se presenta a Next Generation se non é un proxecto viable porque vai ser revisado pola Unión Europea. Eso é o que eu sei, que isto fai anos era algo, porque ao final é un proceso que require enerxía, pero se somos capaces de ter enerxía verde, ademais, para min, é o que vos decía, solucionaría o problema do transporte no noso país. É que é un problema enormísimo no noso país e que non estamos atallando, ademais. Pero, bueno, eu coido que hai persoas que deberían saber moito máis que eu, que deberían estar falando aquí deste tema. Bueno, mentre se lle dan o micrófono, o hidróxeno verde simplemente é unha cuestión de almacenamento. Porque necesitas enerxía eléctrica para facer a hidrólise da auga. Entón, en certo modo, tamén un sitio de almacenar. Para almacenar necesitas este de enerxía que, ao mellor, de momento non tes, non? Bueno, eu como físico quería engadir tamén o tema da fusión nuclear. Por que non falamos máis da fusión nuclear? Por que dentro desas misións non se fai unha misión para levar esta tecnoloxía que eu creo que se podería avanzar moito máis rápido da fusión e que sería, a ver, non vou a decir que sexa aquí o Deus ex machina que nos vai a solucionar todo, pero realmente sería algo fabuloso. Bueno, Jorge, que é físico máis teórico, seguro que pode saber máis. Sí, bueno, a ver, o da fusión, evidentemente, o santo graal de todo isto, evidentemente, e a primeira aproximación que houve sempre foi reproducir un sol, non? A fusión, para a xente que non saiba, tamén para que quede grabado, consiste en xuntar átomos de hidróxeno, non? Ou xuntar átomos en xeral, pero sobre todo os de hidróxeno, que é o que fai o sol. O sol apreta o hidróxeno tanto que chega a fundir os átomos, os núcleos dos átomos de hidróxeno e converteos en helio. Ese proceso solta unha gran cantidad de enerxía. Que necesitas? Apretar moito. E quen apreta moito? Unha estrela que ten unha masa pois moitísimo moi grande, non? Tamén unha temperatura moi alta que é a que che fai que iso se aprete moito. Conseguir iso na Terra é moi complicado, porque necesitas reproducir as condicións do Sol na Terra. Ese é o proxecto que se está levando en Cadarache, en Francia, que ten moitas complexidades, porque está tan quente, tens que confinalo, é moi difícil. Pero agora,
está habendo notables avances nos últimos 2-3 anos, porque se está mirando nunha vía alternativa ao que é ir a machado. O que se está facendo agora é, con láseres, nunhas células moi pequenas, con láseres empuxar. O láser é luz, pero a luz empuxa. Entón, está vendo que esa aproximación de láseres empuxando o átomo é tan eficiente como a mellora clásica. Pero claro, por que non se fai máis? Porque de momento non funciona. Porque de momento estás gastando máis do que recuperas. Pero o ano pasado, fai como casi 10 meses, xa se conseguiu chegar ao 70%. É dicir, de cada 100 que gastas, recolles 70 con láseres. Entón, claro, estánse batendo, eu no meu programa da Radio Galega conto cada 3 meses un novo récord. Entón, calculase que se está cerca de chegar ao punto de equilibrio. Pero iso é unha cousa que eu levo indo cando estaba na carreira, que isto fai moitos anos, eu xa oía falar de tal, e 30 anos despois, que acabo de dicir a da que teño xa un pouco, vale? Seguimos esperando. Entón, por que non se fala? Porque a fusión ainda non está na realidade, non? Xa, pero o que quería decir é que en parte tamén é porque ao final, xa sabemos os científicos, a cantidade de tempo que hai que perder buscando a financiación e hai que discutir moitísimo e en parte o tema do Apolo e chegar á Lúa foi porque a aposta foi absolutamente decidida. Non sei, non teño na cabeza o tanto por cento de PIB... Como un 2%, 3% do como PIB de 2%, Estados Unidos. 3% de todo o PIB de Estados Unidos dedicouse a NASA naquela... O sea, quero decir, se se fixera o mesmo coa fusión, o mellor xa estaba feito. Podría ser, sí. Temos que empezar a encabezar misións. Entón, o mellor é que facer unha misión. Isto das misións, bueno, a min gustame moito, tamén o seu seguidor de Mariana Mazzucato desde que lín o Estado Emprendedor, porque, bueno, vime bastante reflectido, no? Que a xente que estamos na parte pública tamén podemos ser emprendedores e axudar a que as cousas vayan mellor. E o tema este das misións, pois na Consellería, polo menos, bueno, tío, xa o sabes, que a misión Estado Cambio Climático están acollendo con bastante ganas e están enviando cousas para ver se Galicia pode ser unha das rexións faro, digamos, dentro deste tema. A mí, a verdade é que sí me parece moi interesante todo isto. Bueno, imos coa mesa redonda, se vos parece.